Foron necesarias máis de 3 décadas e un investimento de máis de 3 millóns de euros para concluir o proceso de concentración parcelaria de Nebra en Porto do Son, que supuxo a reordenación dunha superficie de 610 hectáreas que pasou de 7.500 a 2.500 fincas. 35 anos despois, ningún dos seus promotores iniciais vive. O destino quixo que o último, Pepe do Porto, falecese onte mesmo, polo que a cerimonia do seu enterro coincidía coa entrega dos títulos de propiedade, que finalmente el non puido recoller. Ante máis de 1.471 títulos que vamos a entregar hoxe para que a xente sepa onde ten as parcelas, que son as súas propias parcelas, e incluso para herencias que agora moita de xente maior está entregando. Eu comentaba antes aquí aos periodistas e tamén ao conselleiro das persoas que empezaron a concentración parcelaria de Nebra, pois xa todas están falecidas, incluso hoxe o conselleiro, un das persoas que empezou, pois están celebrando un entierro agora aquí en Nebra, que estaba todo ilusionado para vir a buscar o título, pero bueno, pois eu creo que se está lá arriba nos vai a ver que hoxe é un día feliz para ele, non? A de Nebra é unha das 25 concentracións que a Xunta ten concluído dende o ano 2020, co obxectivo de aumentar a base territorial das explotacións agropecuarias. Aquí triplicamos o tamaño das parcelas, como estamos facendo en todos os procesos de concentración parcelaria. A mí me gustaría destacar que nestes 3 últimos anos entregamos os títulos de 25 concentracións parcelarias, máis de 18.000 hectáreas, máis de 28.000 títulos que xa están en posesión dos seus propietarios. E unha vez que vamos rematando procesos de concentración parcelaria, decretamos novos procesos de concentración parcelaria e tamén nestes 2 últimos anos estamos xa en 27 novas concentracións parcelarias decretadas que van a supoñer máis de 22.000 hectáreas postas a disposición dos nosos agricultores e gandeiros. Ademais das parcelarias, Medio Rural está a impulsar, a través da Lei de Recuperación da Terra Agraria, unha serie de mecanismos para favorecer a maior participación na explotación das terras, como son as agrupacións de xestión conxunta, as aldeas modelo ou as permutas de especial interese agrario.